Unha mágoa que está desta maneira, non? Que sea con abandono de Alberta, porque tiñamos moita gana de pelexalo hasta o final. Ahora pola tarde sentímonos moito máis cómodos que pola mañán. Creo que o setting que usamos no primeiro bucle era... Mesmos protagonistas, pero xiro final de guión. Así rematou a primeira cita da tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Con Dani Verdomás e Brais Mirón no máis alto e Alberto Meira e Abelino Martínez abandonando despois dun rally no que marcaron un ritmo infernal durante prácticamente toda a xornada. Os dous equipos seguen a ser os grandes protagonistas. A tempada máis prometedora dos últimos anos comezou tamén con Alberto Otero e un retornado Luis Vilariño ocupando postos de podio. Tanto el como Verdomás teñen un ritmo que eso é bestial, quítanos as ganas de correr. Seguimos un podio, non conseguimos gañar a Alberto, igual que en Lugo, xa me está empezando a cansar isto de Otero. Poucos prometedores, Josito Lamela e Manuel Souto echando o grupo de 5 primeiros clasificados. Amaño, Orozco, Ramos, de seguir neste nivel, agardamos fermosas carreiras neste 2026. Se falamos de copas, case esperada a vitoria do superefectivo piloto lucense Adrián Díaz, copilotado por Diego Rodríguez, na Top 10B. O ano pasado, as súas aparicións foron triunfos. Este ano, comeza do mesmo xeito. Non cometimos ningún erro durante todo o día, cun ritmo constante, a verdad que, bueno, estamos contentos. Tamén con Abel Pampillón e Tino Iglesias no seu duelo particular. Os ourensáns foron os protagonistas das monomarcas Renault. Miguel Galloso e Carlos Guitián suman e seguen, e aínda saltando da Dacia o Clio, e a pesar dos intentos aquí de Marco Lorenzo, os seus resultados seguen na mesma liña, case sen tempo para adaptación ao novo vehículo. Ao final non contábamos con este resultado, salíamos un pouco a probar e facer máis kilómetros co Clio, que ao final levábamos apenas un rally. E nada, deusenos perfecto desde a mañá, algún erro aí pequeniño que debemos mellorar, pero bueno. Gerai González e Alberto Rodríguez fixeron o propio na súa primeira incursión na Sandero EcoCup. O piloto bolseiro pola Deputación de Ourense apúntase á cita inaugural, seguido de Martín Varela e Alejandro Cajiao. Este rally sabemos que é un rally difícil e, bueno, tomámoslo con bastante calma, de aprendizaje de cara a toda a tempada e, bueno, seguir aprendendo e, se pode, pues, seguir ganando igual que hoxe. Na Pirelli AMF, Dani Álvarez e Adrián Vázquez deixaron o máis que claro. Se este ano, como semella, segue no completo, poderíamos ter aquí o principal equipo aspirante ao título. Creo que supimos correr lo que teníamos que correr, administrar la ventaja que llevábamos. No es un rally, sabemos todos que el cocido no es un rally para andar jugando y apretando en el último momento. Na orixe, o antigo volante FGA, Samuel Graña e Sergio Cancela tamén arrincan o ano con triunfo e aspiracións a manter esta senda. O primeiro tramo sí que nos costou un pouco, despois empezamos a coller algo de ritmo e nada, atacamos un pouco na segunda etapa e salimos ben. Na terceira, pois eso, nos costou un pouco no tramo de Carballeda, que nos costou coller algo de ritmo, nos Saborida ben, collimos unha pequena renta máis e nada, no último bucle, pois acabar. E o Criterium Recalvi, a copa máis numerosa con máis de 20 vehículos participantes e veteranos nas súas filas como Piru Castro. Foi cousa de Gerai González e Miguel Ángel Santiago. Richard Franco e Antonio Seco completaban este podio. Non temos ningún problema. Tampouco apuramos moito, fomos a un ritmo bastante seguro, pero ben, sin problemas e todo por el libre. Seguinte parada Noia, o certame desconta os días para comprobar se é certo que estamos ante unha tempada moito máis aberta, disputada e que vai a dar que falar.